Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Comezamos, como sempre, cun saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e os que nos escoitan a través de Radio Obradoiro. Hoxe está connosco 4 alcaldes da comarca Compostela, cos que, por suposto, imos falar da noticia do día, ese paquete de medidas que anunciaba esta mañá o presidente do Goberno, Mariano Rajoy, as medidas que supoñen un novo axuste de 65.000 millóns de euros nos vindeiros 2 anos e medio. Na mesa do Faladoiro sentan hoxe Santiago Amor, o alcalde de Amés. Que tal, Santiago? Benvido un día máis. Moi ben, moitas gracias. Acompáñanos tamén Martiño Noriega, alcalde de Teo. Que tal, Martiño? Benvido. Hola, moi boas. Carlos Martínez Carrillo, que é alcalde de Vedra. Hola, Carlos. Benvido. Hola, que tal? E José Luis García, alcalde de Brión. Que tal, José Luis? Benvido. Hola, tamén. moi boas. Bueno, dicía eu que temos unha longa lista de medidas que comentar e que anunciaba hoxe Rajoy. Hai medidas que tamén repercuten nos concellos, e de eso tamén imos falar máis polo miúdo, pero gustaría comezar con unha valoración xeral pois dese paquete que anunciaba o presidente do Goberno, que xa todo o mundo a estas alturas e a esta hora xa coñece. Pois sube o IBE, suprímese a paga extra de Nadal para os funcionarios, redúcense tamén os días de libre disposición, a deducción por compra de vivenda, unha longa lista de cuestións. O desemprego, que me apunta Martiño Noriega, que vai xa reducirse o 50% a partir do sexto mes. En fin, unha longa batería de medidas que tamén lle afectan os concellos, en cuestións como a diminución do número de concelleiros, irase vendo en que tramos, a homologación dos salarios de alcaldes e concelleiros, en cuestións como os municipios de menos de 20.000 habitantes ou 5.000, aínda non se sabe moi ben, que prestarán os seus servizos a través das deputacións provinciais. En fin, son unha longa lista de cuestións. Para empezar, unha valoración xeral, non sei quen quere empezar. Eu creo que non está mal que empece Martiño, porque ven como con moitas ganas de falar, non? E así como moi enfadado, non? Dá má sensación pola súa cara. Sí, a verdade é que sí, non? A verdade é que sí, non? Comentaban que as medidas que anunciaba Rajoy hoxe eran de recortes. Eu creo que eran de medre, porque eu cando escoitei medrou en min unha indignación individual bastante acentuada. Eu non deixo de pensar que forma parte dun ciclo de suicidio colectivo, non? No que estamos inmersos, sino que levamos inmersos xa non só nesta etapa de goberno do Partido Popular, sino na última etapa de goberno do Partido Socialista, e que podemos resumir nun principio que a perda de soberanía na toma de decisións por parte do Estado, no marco europeo, perda de soberanía que cada vez é máis acentuada, moito máis acentuada nos últimos meses co rescate bancario, que agora se nos imputa o que son os dereitos colectivos, e nunha decisión na que aplicar austeridade por austeridade e na que non se albiscan medidas que provoquen unha recuperación económica, non? Polo tanto, eu coido que isto non deixa de ser a crónica dunha morte anunciada. Aquí se comentaba moito informalmente, bueno, desto máis ou menos xa o víamos vir, pero o que temos que ver agora son as consecuencias, non? E as consecuencias, ademais, no dereito de recortes, é que non se vai a reactivar ni mínimamente o consumo, se están diminuindo os dereitos dos traballadores públicos, estáse a diminuir as condicións dos desempregados, que en estes momentos están nunha situación moi complicada, porque é moi difícil a creación de emprego. E, bueno, son un conxunto de medidas, ademais da suba dos impostos indirectos que repercuten directamente en todo o mundo, non son impostos progresivos, pois que van a provocar, ao meu entender, un empeoramento da situación. Si a solución a esta crise é a sangría, bueno, pois está ben. Si a solución é a depuración, está ben. Si a desaparición parcial do Estado de Benestar, está ben. Si queremos sair, máis ou menos mantendo uns mínimos dereitos que fomos conquistando durante moitos anos, eu creo que estamos retroalimentando un círculo que nos vai a levar a unha situación de sin saída. Dicía hoxe Rajoy, Santiago, Carlos, o que queira que me conteste. Non me gustan estas medidas, pero son as circunstancias e teño que adaptarme a elas. Non sei se... O que queira. A ver, Santiago. Efectivamente, eu creo que estas medidas non lle gustan a nadie, non? A nós tampouco nos gustan, a Martiño non lle gustan, a José non lle gustan, eu creo que non lle gustan a nadie. O problema é que, claro, se toman estas medidas e había que preguntarse por que chegamos a esta situación, por que temos que tomar estas medidas, non? Estamos ante unha situación moi grave, hasta ante unha situación moi complicada, ante unha situación moi delicada, que xa non só vai a afectar os concellos, que vai a afectar os funcionarios, que vai a afectar os alcaldes, os concelleiros, senón que van a afectar directamente as familias, que vai a afectar as empresas, que van a afectar a todas as persoas que ahora mismo están en unha situación delicada, e temos que ser tamén moi cautos ahora de abordar estas medidas, non? Porque, como decía antes, estamos nunha situación moi complicada, moi delicada,
debido, pois, bueno, a herencia recibida e a situación que se herdou. Pero ben, é dicir, eu penso que, independentemente pois, da situación herdada, hai un goberno que ten que tomar decisións, e moitas destas decisións eu creo que non lle gustan a nadie, pero teñen que abordalas. José Luis, Carlos, o que queira? A ver, Carlos. Bueno, eu quero aportar ainda que parezca así un pouco raro, unha visión un pouco máis optimista, non? Dicir, todos estamos de acordo que son medidas fastidiadas e duras, nadie discute, e son medidas que, como dixeron Martiño e Santi, pues afectan a moita xente. Pero eu confío realmente que bueno, estas medidas que se toman, estas opcións, pues nos permitan sair, reactivar o país e sair do burato onde estamos, non? Martiño fala do estado de benestar, pero o estado de benestar hai que pagalo, non é algo teórico que está aí. Por iso digo que eu creo que van a ser uns anos difíciles, moi difíciles, que estas medidas, ainda que nos resulten difíciles a veces de comprender, eu entendo que se se toman é porque son necesarias para sair o país adiante. En calquer caso, o que me gustaría saber, porque é moi fácil que tengan as medidas, é que alternativas reais, non teóricas, alternativas reais se plantean a actual situación. Porque ao mellor tamén hai xente que, non digo por esta mesa, pero, oye, pois, se estamos en Europa, pois ten unhas ventaxas e tamén ten unhas obligacións, non? Pois tenemos que plantearnos se queremos estar en Europa, se non, se queremos estar no euro, se non, ou cal é o estado de benestar, como se vai a pagar, etc. E eu sempre defendín que, bueno, que neste caso, parte das medidas que se toman, igual que outras que se tomaron anteriormente, bueno, parten de unha base que eu a defendo tamén, que, oia, pois teremos que o estado de benestar pagalo según poidamos. O que máis teña máis que pagar, o que menos teña menos, e o que non teña nada terá que disfrutar do estado de benestar sin poñer nada, evidentemente. José Luis. Bueno, eu diría que hoxe é un día moi triste, creo que é un día moi triste para os españoles, por suposto, para os galegos, para a democracia, e sobre todo para os máis débiles, non? E tomas as medidas como sempre, pois que pagan os máis débiles en este país. En vez de protexelos, pois atacámolos. Como cando poñemos pois o copago, pois é chamamos o copago, non sei por qué, é unha tasa a enfermedad, ao enfermo, ao pobre, ao enfermo, pois poñemos unha tasa máis, non? Só se fais exactamente igual, tomas as medidas todas que atacan o máis débil. Eu creo que son medidas que non gustan, se o presidente dixo que non gustan, que non as tome. Supoño que terá capacidade para non tomalas ou para tomar outras alternativas, que para iso é o presidente do goberno, e desde logo hasta as eleccións, hasta non fai moito tempo, pois non era necesario tomalas e apareceron ahora de repente. Por tanto, o único que quero deixar claro é dicir que se a deuda de todo o Estado, tal como se dicía, 31 de decembro de 2011, era de 800.000 millóns de euros, decir que as deudas dos concellos pois son 28.000 millóns de euros. É algo insignificante, dos que 7.000 corresponden solo ao Concello de Madrid. E o resto corresponde pois aos 50 concellos maiores de 50.000 habitantes. Por tanto, volvemos ao de sempre. Pagan os máis débiles e así seguimos estando e cada día pois estamos quedando sin conquistas. Todo o que traballamos durante toda a nosa vida, todo o que fomos logrando, pois desaparece en moi poucos días, é un ritmo realmente tremendo. Alguna cousa máis que apuntar, fío do que Martiño, que decir algo, non? Sí, un pouco a raíz, sin ánimo de polemizar do que les decían, non? Eu creo que vivimos nunha crise sistémica porque chegamos a esta situación máis que pola herdanza, por que non se fixe unha autocrítica do que estaba acontecendo e do que ao final nos leva a esta situación. De feito, falase moito do déficit público e da necesidade de facer recortes no déficit público, pero o problema do déficit público é tamén porque estamos actuando como avalistas do desastre do sistema financiero, da débeda privada, etc. Isto é como se os nosos pais nos avalan na compra dunha casa e nos facemos cosas moi mal e ao final quen pagan son os nosos pais que nos estaban avalando e xa tiñan a casa pagada, non? O problema neste estado non é tanto de déficit público, senón de como eso está repercutindo pois tanto os desajustes no sistema financiero, a burbulla inmobiliaria, os problemas de especulativos e tal, e como o Estado ten que asumilos para que non se provoque unha ruptura no equilibrio, non?
E polo tanto, eu coido que aí ten que haber unha resposta conxunta e falase de non hai alternativas, ou de cal é a alternativa? A alternativa é ese do euro. Bueno, aquí ahora hai diferentes lecturas. Estados Unidos, que non é sospeitoso de ser un país esquerdoso, está aplicando unha saída diferente á crise. En Europa, Hollande está dicindo que non chega únicamente con políticas de recortes e de austeridade porque imos entrar nunha profunda recesión e fala de que hai que combinar con medidas de crecimento. Nos aquí seguimos aplicando o corsé. É dicir, o corsé e os recortes sistemáticos. Eu hoxe o comentábamos informalmente varios amigos que vai acontecer cos traballadores públicos que non cobren a paga extra. Que vai acontecer, por exemplo, como vai a repercutir iso no comercio en Nadal? Pues estamos falando de traballadores públicos, non? De como vamos a poder reactivar a economía? Co IVA, que vai facer a xente? Vai se retraer no consumo. O mesmo pasa con todos os dereitos que se están recortando. Polo tanto, eu penso que hai un mal enfoque e a austeridade nestes momentos non vale e a perda de soberanía é evidente. Rajoy non pincha nin corta, o Partido Popular nin pincha nin corta a correa de transmisión. Eu se comentaba que Rajoy era un alcalde pedáneo de Alemania, de Merkel, e non o facía despectivamente, pero é que é así. É dicir, este é o noso drama en estes momentos. El presentouse con un programa e está aplicando o contrario, e non o está aplicando seguramente por o gusto, pero sí que non ten liberdade para decidir que quere facer outra cousa. Está aplicando medidas antitéticas as que presentou no programa. E como vamos a falar logo de que necesitamos credibilidade nos políticos? Que aquí nadie nos vai creer cando vemos un proceso electoral. Si nos meses seguintes aplicamos o programa inversa do que nos presentamos, porque as circunstancias mandan, non, porque xa non mandamos nós. Pero, Martiño, creo que non podes tampouco deixar atrás que ti falas de Estados Unidos e falas de outros países, non? Non, eu busco modelos para que non se me connote de este está buscando modelos deste sistema, non? Tamén hai que darse conta de que hai outros países de que tomaron medidas, non? Tomaron medidas antes, non? E por eso o mellor agora poden estar, bueno, pero por eso o mellor poden estar un pouco mellor que nós. Dixeron que entidades bancarias actuaron de maneira moi proteccionista sobre a economía, reactivaron a economía, adoptaron incluso posiciones keynesianas, socialdemócratas de reactivar o tecido empresarial propio, todo o contrario que o mellor día teoría neoliberal, pero carai, que protectores son con eles mesmos, non? Eu che vou poñer un exemplo, non? Nunca. No ano 2008, cando no meu concello se facía o orzamento, pois se poñía no orzamento que se consignaba unha partida de 12,5 millóns de euros para ingresar como no orzamento do Concello con cargo á venta de patrimonio, no ano 2008. Esa no ano 2008 se está falando da crise. Estamos vendo de que a situación do sector inmobiliario pues estaba xa empezando a tomar un cariz que era moi complicado poder reactivalo. Bueno, no ano 2008, é dicir, estamos no ano 2012, é dicir, se están empezando a tomar as primeiras, ou se están tomando medidas, non digo que as primeiras, están tomando medidas duras que afectan a toda a ciudadanía. Eu penso que neso coincidimos todos, non? É dicir, que a ninguén lle gustan estas medidas, pero en moitos países, en moitas empresas, en moitas familias, pois empezaron a tomar medidas xa fai moito tempo. E o mellor nese sentido, pois as medidas que tiña que tomar o goberno, pois tiñan que haber vido antes. E logo hai unha cousa que decía el que eu era brevemente, que falabas do copago. Bueno, non falabas do copago, falabas que no Estado de Benestar para aumentalo había. Sí. Pero para eso resumimos, pagamos unha fiscalidade progresiva, que os que máis teñen máis paguen, e xa nos olvidamos de copagos, repagos e de todo. Que é algo tan básico como iso, como moitos países, estados europeos que fan iso. Estou de acordo contigo, te digo claramente. Aquí estamos pagando rondas a maiores, non vai? Claro, pero isto é responsabilidade de todos. Porque eu sei casualmente, falaba unha persona, un caso de dependencia, e non entendía por que lle subvencionaban o coste de atender a súa nai dependente cando tiñan unhas rentas, e reconocían altas. Entonces, claro, eso ao final repercute negativamente a todo o conxunto da población, porque se os que máis teñen, e os que máis teñen non son só os que teñen 6 millóns de euros ao ano, etc. Moita xente. Todos sabemos que hai sueldos máis altos, medianos, e sueldos, moita xente con sueldos moi baixos, casi con rentas de subsistencia por debaixo da subsistencia. Carlos, pero esa xente se gaña máis, en teoría, nun sistema fiscal progresivo, tería que cotizar máis e tería dereito a ter un ensino público, unha sanidade e un sistema de dependencia, non? Aporta máis. O resto non ten explicación, de verdad. A mí, de verdad que me molesta, doime moito cando se fala do copago, e dicir, non, vamos, é que a sanidade pagámola todos. Pero sigámosla pagando. Non chega co que estamos poñendo, pois hai que poñer un punto máis, 2 puntos máis, 3 puntos máis, proporcionalmente cada un según o que gane. O que non ten sentido é que cerremos os quirófanos.
O quirófano do Hospital Provincial está cerrado, verdad, Martín? Están cerrados, non é que digamos de broma a xente, non se asuste, é que están cerrados, pero que o 50% dos quirófanos do Hospital Xeral están cerrados. Pero que os protocolos estánse modificando, protocolos que había que atendelos aos 4 meses, estánse pasando a 11 meses. Pero por protocolo, protocolo, non estamos falando de que che dé unha consulta máis tarde, non. Sino é que isto está estudiado, está diagnosticado, este señor ten que facer unha revisión cada 4 meses porque o día así, despois de que usted esté diagnosticado. Non, pois pasamos aos 11. E estamos en unha situación de guerra. Creo que estamos en unha situación de guerra. Vamos a ver, pero cando falo que ten que ser... Hai que utilizar os termos que hai que utilizar. Entrar nunha situación de guerra ahora mismo, José Luis, cuidado. Prebélicos. Eu tamén estaba escoitando. Pero se eu teño meu fillo diagnosticado de cáncer, e me din que simplemente por unha cuestión económica que lle tocaba a revisión aos 4 meses, pero que non me van a revisar hasta os 11, que non pasa nada, que seguramente non pasa nada, eu digo que a situación non é como para que eu estea tranquilo. Está tocando un tema moi delicado, pero a min está pero real, que en casos de cáncer pues se este tardando tanto tempo en facer probas ou en diante. Non, está falando de revisións. Protocolos, estou falando de revisión. Pero me estrana moito, cuidado. Estamos falando de temas moi delicados. Estamos falando de protocolos, pero reales. A ver, Carlos. No, que está dicindo que o estado de benestar, decía ao principio da minha intervención, ten un coste económico. É dicir, e eu estou de acordo contigo, que a educación é prioritaria, a sanidade é prioritaria, pero temos que saber por que chegamos a esa situación. Porque hai xente que me di, oye, que eu estou nun departamento, en unha determinada administración, o que sea, que hai unha persona que non fai nada, etc., e que está consumindo, ao fin e ao cabo, 40, 50, 60.000 euros dos recursos públicos. E por que non poden estar destinados a sanidade, a educación, a quen sea? Entonces, por iso digo que a responsabilidade é un pouco de todos. Xa che digo, a mellor estas medidas, eu confío en que sean acertadas. Démoslle tempo ao tempo. Porque eu que todos estamos de acordo en salvar o estado de benestar. Creo que nadie está en contra de que se mellore a sanidade, de que se mellore a educación, etc. Pero, bueno, eu tamén me atopo na responsabilidade do meu concello que se chego á conta bancaria e resulta que non teño cartos para pagarlle a todos os traballadores, que fago? E esta é a realidade que nos está pasando. Falando de concellos, eu quería tamén preguntarlles polas medidas que anunciaba Rajoy, pero que lle atinxen as administracións locais, por exemplo, esa homologación de salarios de alcaldes e concelleiros, que agora, bueno, pues, aí son moi dispares, moi dispares, e algúns moi escandalosos. Aí supoño que coincidirán comigo en que había que meter man nese asunto, non? A reducción do número de concelleiros, que é outra das medidas que irá por tramos de poboación, e despois algunha medida máis, pois ese maior control nas contas dos municipios, que lles parecen? A ver, que me dá valoración? José Luis, non teño problema absolutamente ninguna, non? Vamos a ver, o dos soldos é algo que se leva proposto desde a FEM, pero, bueno, non sei, desde fai anos, dixémolo, para que ninguén se atreveu. Podemos botar a culpa a quen se queira, pero que ninguén se atreve a facelo. Parece-nos fantástico e que además queremos que se debe facer. Iso aí non hai absolutamente ningún tipo de dúda. A reducción de concelleiros. A reducción de concelleiros. Sobran. De concelleiros. Eu non sei se sobran. Eu que pregunto cantos deberían, porque igual me pegan, cantos concelleiros deberían cobran? Cantos cobran de Rois? Cantos cobran de Negreira? Cantos cobran da Baña? Cantos cobran de Santa Comba? Cantos cobran... E seguimos así. E é que non cobran. É que eu non sei, a reducción de concelleiros, o mellor é moi boa. Seguramente é moi boa, pero non aforramos nada. Non aforramos nada, porque moitos perden. Vamos, creo que senón aquí que me corrixe. Quitado 2 ou 3 concellos, que todos conocemos, o resto todos aquí, pois que reduzcan, pero non sei que é o que van a reducir. Cartos non é o que se vai a aforrar, aforraránse outras cousas. Eu creo que, hombre, si un concello... Unha cuestión de imaxe, o mellor, máis que outra cousa, que de cartos. Bueno, eso da reducción de concelleiros, digo, que parecenos ben. Non hai ningún problema, pois hai que reducir os concelleiros, pois podemos reducilo. Están agradecidos os concelleiros. Isto... Sí, de gastar. O segundo de todo, decían, por favor, que veñen e me liberen, claro. Que non me paguen ser concelleiro. Bueno, ninguén nos obrigou, Marquiño, dio vostede como se... Bueno, pero ti sabes que aquí hai o síndrome de Breithart, sobre todo na administración local, non? É dicir, eu a veces digo que a administración local non deixa ser a primeira liña, non? E a trincheira, non? E unha administración que non ten un custo en comparación con outras administracións extremamente alto e non que a xente dá a cara directamente, non? É a máis dura. Pois imagínate isto nun momento de crise, non? A cuestión da responsabilidade está ben, pero nós nos concellos llevemos a cara a xente directamente, non hai filtros. Isto non é unha gran administración, nin hai protocolos, os veciños veñen e nos miran, e nos ven pola calle e nos miran, e somos veciños do lugar. Entón, e nos botan a culpa de cosas que non son competencias nosas, e
E moitas veces somos como árbitro do campo de fútbol o que vai a xente o domingo e o insulta porque non ten a outro que insultar e mira, no traballo a cosa non vai ben e é un comportamento. Entón, eu creo que o Estado está actuando cos concellos como Europa está actuando co Estado, non? Os concellos, de facto, estamos intervidos, temos moi pouco marxe en estes momentos. Eu son dos que sempre defendín as retribucións en base a poboación e as competencias e o orzamento. A mí eso non me parece mal, pero sí que me parece mal outro tipo de cuestións, non facer anuncios de concelleiros cando eu que decía Xosé Luis, en moitos concellos pequenos hai moito máis de voluntarismo que de gasto real no que computa o que é o erario público. E logo hai outra cuestión na que non estou de acordo. E falaba de que se comporta igual cos concellos como Europa se comporta co Estado, porque, bueno, falábamos até fai pouco se as diputacións era necesario reformarlas, convertirlas nunha carteira de servicios como a Diputación de Barcelona ou desaparecer, pero agora vai a ser o principio e o fin de todo o proceso, non? Van institucións que non son elixidas democráticamente, ou polo menos cunha democracia directa, van a ser as que van a asumir as competencias de concellos nos que sí que hubo unha elección democrática. Polo tanto, isto está sendo unha intervención en toda a regla, e eu aí sí que non estou para nada de acordo, pero para nada de acordo, para nada de acordo. Hai cousas, bueno, non sei, non quero falar porque despois uso palabras demasiado altas. Pero que alguén me pode... Estou aquí para retroalimentalo, non? Eu retroalimento. Alguén me pode explicar a min que haxe un goberno en Europa que non fora elegido polos seus veciños. Pero que eso é explicable. Sinceramente, algo se está perdendo. Os políticos, a política está desaparecendo. Pero é posible... Ninguén dice que desaparezcan os cargos públicos nos concellos. Está falando de reducción de concelleiros, non? Que en Italia, por exemplo, presenta un goberno que non foi elegido. É un goberno que non foi elegido. É unha realidad como unha casa. Aquí temos, foi elegido como se non fora. Pero bueno, está tomando outras medidas. Pero aquí estamos plantexando que goberne unha diputación, xente que non foi elexida absolutamente para nada, e que os que fomos elegidos resulta que non vamos a gobernar. Alcaldes pedáneos. Alcaldes pedáneos. Vamos a estar aquí... Como Rajoy con Merkel. É que o di... Hombre, dino, non o inventou porque hasta entregaron aquí cando cheguei, por se non sabía de que era o tema, tuveron que comentar. Aquí os desta banda están moi enfadados, Non creo que sea collan quenda rapidamente. É real. Aquí en Galicia hubo un concello que o mellor Martiño coñecera ou se acordará dele, na provincia de Ourense, onde hubo un alcalde, un grupo de goberno que non foi elexido polo pobo no seu momento. Estás falando que ahora vou ter que sair en defensa de Anxo Quintana. No, pero bueno. No, moito menos. Pois mira, seguramente hai un movimento popular de dignidade que segura mantivo no tempo e ao mellor temos que exercelo, pero non en Allariz, no conxunto do país e no Estado, Imagínate como está a cuestión. Non foron elexidos, bueno, hubo casos, non? Anecdóticamente hubo casos, pero bueno, é dicir, no tema da homologación dos salarios, non? É dicir, eu creo que, o que decía José Luis, non? Eu creo que o estamos pidindo todos, eu creo que cando entrou Carlos, cando entrei eu, cando entraron outros compañeiros nos gobernos e nas alcaldías, pois todos estamos falando, oye, como se estrutura isto? Non había unha pauta a seguir, non? Que é unha pauta a seguir? Pois, como decía Martiño, en función de orzamento, en función de población, pois, que se especifique, que sea pública e que todos nos rixamos por ese criterio, que non é normal que uns cobren máis, outros cobren menos, que non haxa un criterio, non? No tema dos concelleiros, home, se rebaixan os concelleiros, bueno, engame se suberon os concelleiros por población no 2007, 17 a 21. Se ora se reducen porque os criterios son outros, bueno, pois se seguirá, non? É dicir, Ames se gobernaba no ano 2007 cunha población un pouco maior, un pouco menor, pero con uns servicios moi parecidos, non? Os que estamos ora prestando no 2012, non? Con menos concelleiros, e se funcionaba igual. Entón, eu creo que o tema dos concelleiros, se reducen concelleiros, eu creo que aí non vai estar o problema. Eu creo que non vai estar o problema. Eu creo que se necesita, de verdade, eso sí que é serio, é unha lei de financiamento das corporacións locais. Tiene un concello como Brión, porque é o que está falando, e que se gaste 150.000 euros todos os anos en manter o colexio, no que non ten competencia absolutamente ninguna. Non quero pensar o que se pode gastar Ames, o que se pode gastar ali. Non ten sentido, realmente. Dunha vez hai que facer unha lei que diga que é o que temos que gastar, en que temos que... Cales son as nosas competencias bases, que están recollidas na lei. O problema non é o marco legal, O problema é que moitas veces... O problema é a trinchera que eu falaba antes. E moitas veces queremos dar máis servicios, e houve momentos onde se poderon dar servicios, onde ahora o custe deles están poñendo en xogo outro tipo de servicios básicos en moitos concellos. O colectivo de veciños te falan dun equipamento educativo e ti podes aguantar un ano dicindo que competencia é xunta 2 anos e indo ali a falar ca xefa territorial e cando non che fai nada, se tes medios o fas ti.
É dicir, e iso é un problema que temos todos porque estás en primeira trincheira, No, non? é evidente, por eso digo que non creo eu creo que vai ser unha cuestión de ordenación un pouco deste tipo de historias, competencias, gastos, etc. Non van suprimir no soberanía nos concellos, etc. O que sí, e a mellor son innovador nesto ou non, pero a raíz dunha conversa que tuve, non sei. Só unha cuestión, soberanía ninguna. No. Perdona, pero soberanía ninguna. Xa. No, que as cousas hai que poñemos o nombre, soberanía ninguna. E colles 150.000 euros, entrégalos. Soberanía ninguna. O plan Montoro, Ninguna. si querías ben e se non dúas tazas. Bueno, Claro. Pois non me digas que ti non tes soberanía no teu concello. Bueno, tena porque leva moitos anos, pero por unha Por cuestión veteranía. educacional. Por eso desgacei. Claro, os veciños viven mal por solidaridade. Eso é distinto. Pero soberanía no colexio ninguna. Soberanía no colexio educativo, ninguna. no centro educativo. Soberanía no centro médico, ninguna. Ninguna. bien. E outro día colleron a dicir, que centros médicos entran? Estes, por suposto, Brión non tocaba. Non tocaba, Teo tampouco, evidentemente non tocaba. Xa tocaron outro día, non toca. E a ver tampouco, Bueno, xa temos un punto para empezar a revolución. Collemos o lista, non tocaba. E que podes facer? É mío que me chaman da fena e dicir, coño, cerro. Como cerro? Como cerro se iban os meus veciños? Se non podo cerralo. Pero por que pagamos no salud do centro médico? Perfecto, entón me estás dando razón. Vamos a poñer un Pero pouco de orden soberanía nestas cuestións. No, vamos a poñer un pouco de orden nestas cuestións. Se eu teño que facerme responsable do centro do médico, pois fago responsable con todas as consecuencias e que me den financiamento. Se non, oiga, pois que pague quen teña que pagar. E eu destinei os recursos por os que eu teño para as competencias que eu teño bastantes e que teño que atender a moita xente. Entón, eu, nese aspecto, espero que sí haxa unha boa organización. Ora, o que quería decir é que espero que haxa no desenrolo de todo isto en relación aos concellos un certo cariño, non digo para Galicia porque sea Galicia en sí mesmo, son polas características especiais que teñen, que os me preguntaban, oye, que non é o mesmo un concello, con todos os respectos para os concellos de Castilla e León, por exemplo, donde a mellor hai unha entidade de población e 500 habitantes, e aquí todos sabedes, decía eu, que Vedra ten 12 parroquias e máis de 100 entidades de población, que realmente isto é como que a famosa lei de aguas a nivel estatal. É moi difícil facer unha lei de aguas aplicable a todo o mundo, que temos a Andalucía e temos a Galicia. Pois isto é exactamente igual. Espero que sean sensibles. Iso que é unha cuestión de sentido común, e que se reclamou sempre de maneira coordinada por todas as sensibilidades políticas, eso lo sabe porque non lle quero chamar vello que senón histórico na FEGAM sempre se falou do envellecemento poboacional e da dispersión. Agora, é que tal como se está movendo o eixo, casi soa utopía, Bueno, pois eu espero que... Utopía, En estes momentos, decir, estamos en unha posición de... Eu non sei o que vai a pasar os próximos 2 anos, pero si cada vez temos menos financiamento das administracións, tanto autonómica como estatal, e vai haber unha gratificación ou aparición de bolsas de xente pasando moitas dificultades, eu non quero pensar o que vai a pasar. E eu non me quero poñer melodramático, pero é que eu xa empezo a percibir, e supoño que vos tamén, nos vosos concellos. Outro día salía un mapa. O digo porque hoxe no recorte tamén se anunciou o recorte da lei de dependencia e determinadas cuestiones que a nos afectan directamente e xa veremos a ver como lidiamos con iso. Outro día saliu un mapa de Galicia e se falaba, bueno, un pouco facía unha extrapolación aqueles concellos que podrían desaparecer, non, en función de menos de 5.000 habitantes. E mirábamos o mapa, a mí preocupábame, porque a maioría da Mancha se estendía na provincia de Lugo e a provincia de Ourense, non? E cuidado, estamos falando de concellos onde a media de edad é alta, non? Quedaron un pouco despoboados, non? Entonces, porque nós, ao mellor, pois temos máis sorte, porque, bueno, Vedra está nun eixe tamén de comunicacións, onde hai bastante movimento, e nós tamén, non? Estamos nunha posición estratégica importante, non? Pero hai moitos concellos que, ao final, desaparecerán, ao final, quedarán desertos, non? Se ao final se eliminan o pequeno nexo de unión que hai ao mellor entre os veciños e as administracións. Eu entendo que hai que ter cuidado ao mellor de como se fai toda esta reforma dos concellos, da supresión de concellos, a ver como se establece tamén moitas veces pois esas administracións, porque ao final somos que estamos máis cercanos a xente, non? É dicir, ao final hai outras administracións que están máis lonxe, que ao final non se preocupan, como decía Martiño, da lei de dependencia, ou que non están tan directamente relacionadas cas persoas maiores, non? E coincidimos, o que pasa é que, claro, son moitos anos facendo sempre políticas e que, aparte de cargarse o máis débil, de sempre cargarse pois, ao que máis separado está, neste caso de cargarse o mundo rural absolutamente sempre, non? A pesar de que somos, pois eso, depositarios de un patrimonio cultural extraordinario, non?
bueno, de todos os tipos, arquitectónico, civil e humano, sobre todo, non? Iso estáse... Un sector primario que o cal vai haber que volver. Que vai haber que volver, que non é máis remedio, dicir, tómese a cousa máis ou menos en broma. Porque, evidentemente, o que falamos, é dicir, moita xente seguramente estaba vivindo, non sei, nos casos que dicía o alcalde de Vedra, pero evidentemente, pois, a lei de dependencia daba vida e daba traballo a un montón de xente. E claro, dicir, isto vai baixar no Estado. O cal quer dicir que vai baixar nas comunidades autónomas. O cal quer dicir que vai baixar nos concellos. Que vai a ser desa xente que está cuidando, que está mantendo neste momento? Que vai a pasar, non? A situación dos concellos é realmente preocupante. Non quero interrumpir nin cortar a conversa porque está moi interesante, pero temos que facernos, obrigado, como sempre, unha pequena pausa para a publicidade e a volta seguimos falando de todas estas reformas. Eu quería preguntarlles tamén por esa que se anunciaba para dentro duns días, algo avanzaba Rajoy hoxe, pero reforma da administración local un pouco máis ampla, e falaremos tamén de fusións de feito, de facto, son posibles, necesarias, útiles, non, e da supresión de entidades como as mancomunidades. A ver que opinan dese asunto. Será a volta da publicidade.